Esta non é a primeira vez que o BNG trae a esta comisión o polémico proxecto de Altri de unha macrocelulosa que quere implantarse no corazón da Galiza, en Palas de Rei. Traémolo porque sabemos que vai ter un impacto negativo inmenso, porque ademais ten a oposición maioritaria da cidadanía galega que xa se manifestou masivamente en Palas de Rei no mes de maio e que se manifestará outra vez masivamente o próximo domingo, día 15, na Praza do Obradoiro en Santiago de Compostela. Ten a oposición da comunidade científica e parece que só ten o aval do goberno galego con un presidente como o señor Rueda que parece máis o comercial de Altri que o presidente que ten que velar por os intereses dun país, falando exclusivamente dos postos de traballo que di a empresa que vai crear, pero ocultando os que pode destruir nesta zona, máis tamén na Ría de Arousa, especialmente no sector do marisqueo e tamén noutros. En todo caso, se o volvemos a traer é porque, como vostede sabe, o Tribunal de Xustiza da Unión Europea resolveu no pasado 25 de xuño unha cuestión prexudicial sobre o alcance da Directiva 2010-75 da UE, presentada por un tribunal italiano, sobre os criterios a seguir na autorización de proxectos industriais. E esta sentenza sinala que se debe ter en conta, ademais das sustancias contaminantes previsíveis á luz da natureza do proxecto, da actividade industrial de que se trate, todas as que sexan obxecto de emisión científicamente recoñecidas como nocivas e poidan ser emitidas por esa industria. Este é o caso de Altri, que ocultou moitas das emisións que vai ter. De feito, acaba de presentarse onte un libro dun prestixioso biólogo, Ramón Varela, doutor, como digo, en bioloxía, e entre elas, entre outras cousas, sinala que Altri oculta 15 contaminantes sobre os que nos quere dar información, 15 dos pouco máis de 20 a que poderíamos estar facendo referencia. Entre eles, pois, as partículas finas ou mesmo tamén gases de efecto invernadeiro como o dióxido de carbono, a pesar de teren recoñecido en algunha comparecencia pública que emitirían máis de 100.000 toneladas de dióxido de carbono que, lóxicamente, pois habería que sumar a aquelas emisións contaminantes que xa recoñecen, que figuran nesa declaración de impacto ambiental, como pois o óxido de nitróxeno ou o dióxido de xofre. Pero é que, ademais destes impactos de emisión á atmosfera, pois temos que destacar o impacto que tería sobre as augas do río Ulla e, por tanto, tamén da Ría de Arousa. A propia empresa recoñece que devolvería millares de litros de hectómetros de auga a 27 graus o río Ulla, que acabarían na Ría de Arousa, o impacto sobre o Camiño de Santiago, o impacto mesmo no transporte por se ubicar fora dun polígono industrial, o impacto nunha maior eucaliptización do noso país xa en estado extremamente grave, tendo en conta que precisaría 1,2 millóns de toneladas de eucalipto ao ano e, por tanto, impacto tamén na perda de biodiversidade, sobre flora singular, porque estamos falando da Serra do Careón, en que hai 4 especies protegidas que, ademais, son singulares, non só na Península Ibérica, sino no mundo, e, en definitiva, un impacto sobre o noso país que entendemos que non estamos en condición de asumir, porque implicaría perder oportunidade de desenvolvemento sustentável. Mais, como decía, e ese é o motivo fundamental da nosa pregunta, estamos centrando a cuestión sobre o incumprimento desta empresa na declaración das emisións contaminantes. Por que razón? Porque os propios promotores indican que dos aproximadamente 900 millóns do proxecto precisarían 250 millóns de diñeiro público dos fondos europeos para que este proxecto fose viable. É dicir, non só queren implantarse no noso país, sino queren que lles paguemos parte do proxecto. Como depende do goberno,
esta decisión de conceder ou non o diñeiro público, interésanos que efectivamente o Goberno español sexa especialmente escrupuloso nas exixencias de cumprimento ambiental a esta empresa e hoxe temos constatado que comezou xa por incumprir. Por tanto, do punto de vista do BNG non se lle deberían dar eses recursos económicos e nesa medida deberíamos evitar que este proxecto se implantase na Galiza. Moito obrigado.